Os maiores de Ribeira desfrutarán de 200 kilos de percebe de aguiño na comida que se desenvolverá este domingo no seu encontro. Servirase un produto de calidade para que degusten os asistentes. Todo listo para o encontro das persoas maiores que se celebra este domingo en Ribeira, na feiteira. Este ano o goberno local quere impulsar os produtos do concello, polo que un dos pratos estrela serán os percebes de aguiño. Os profesionais estiveron traballando arreo para conseguir facerse cos 200 kilos que se servirán cocidos o domingo. O percebe para a festa dos xubilados de Ribeira, que se vai facer nesta comida deste próximo domingo, pois eu creo que cumplimos o obxectivo. O percebe é bastante bo, é un percebe que para comer é espectacular, é un percebe fresco, como non, é un percebe de aguiño tamén, como non. Eu creo que os nosos vellos, nosos vellos sean de Ribeira, de Aguiño ou de todo o que é o municipio de Ribeira, pois creo que estarán contentos, entre eso e o resto da comida que lle poñan. Eu creo que para nós, non só para eles, tamén é un puntazo de que contaran con nós por medio do Concello, para así, pois, xa non digo de proclamar máis o noso produto, sino tamén simplemente o que é contar con nós para este evento, e ao mesmo tempo pois saber que os nosos vellos pois tamén degustan cousas que son da nosa terra. Produto que pasou antes por a lonxa guiñense, onde obtivo bons prezos. Foi, se mal non me equivoco, unha media de 30 e pico de euros, cerca de 40. Foi unha media bastante boa tamén que se acadou, a calidade era mediana, tirando a boa, e eu creo que tamén o que son os mariscadores, neste caso os percebeiros, pois quedaron bastante contentos tamén con que ao mesmo tempo cumpliron co deseo de tamén querer axudar nesta comida para darlle aos nosos vellos, ao mesmo tempo pois sacaron un lucro e sacaron un xornal o día. O concelleiro dos Servizos Sociais de Ribeira, Vicente Mariño, celebrou a gran acollida que tivo un ano máis este encontro das persoas maiores, no que se batiron récords. Repartíronse 1000 invitacións en menos de 48 horas, e todas para veciños e veciñas empadroados no municipio.